Hola, boa tarde. Hola a todas. Vou deixar un minutiño de marxe, vale? Para que se vaya conectando a xente. Hola, Ana. Hola, boa tarde. Vou empezar xa, se vos parece, vale? Ben, boa tarde, besvellas, besvelles e besvellos. Eu son Iria Veiga, son psiquiatra e divulgadora científica. Traballo no Sergas, no sistema público. Ante todo, moitas grazas por pensar en min para darvos esta pequena palestra sobre despatoloxización trans, vale? Vou intentar decir poucas veces despatoloxización porque é un palabro e porque me vou trabar cada vez que o diga. De todos xeitos, sí que quero empezar por contarvos un pouco como están as cousas, vale? Facer unha pequena introducción sobre o termo, que o que significa e cal é o estado da cuestión agora mesmo, vale? O concepto de despatoloxización, ¿no? Ten que ver con, como o seu propio nome indica, con quitarlle a connotación de enfermidade ás persoas trans e a todo o que ten que ver cos procesos de transición de xénero. Vale? Entón, nesta dirección, as asociacións científicas e as asociacións psiquiátricas, psicolóxicas, están fixendo as súas posicións tamén a favor de despatologizar este tipo de procesos. Neste sentido, por exemplo, a Organización Mundial da Saúde, seguramente xa saberedes que en 2018 decide eliminar a transexualidade da clasificación internacional de trastornos mentais, que a clasificación internacional de trastornos mentais da Organización Mundial da Saúde é a CIE, na súa edición CIE 10, que é a que actualmente está en vigor, aínda aparece, pero na CIE 11, que será a que entre en vigor en 2022, xa anunciaron que van quitar, que non vai aparecer como patoloxía. Vale? A outra grande organización é a outra grande guía de trastornos mentais, que é o arquifamoso DSM, que edita a Asociación Americana de Psiquiatría. Tamén quitou esta categoría en 2013, que foi cando se editou a última revisión, que é o DSM-5. Ambas modificaron na mesma dirección, que é non considerar a transexualidade unha patoloxía. De todas maneiras, hai pequenas diferencias. A CIE, o manual que edita a Organización Mundial da Saúde, fala agora mesmo de incongruencia de xénero. Non fala xa de transexualidade, senón de incongruencia. E o DSM-5, pola súa banda, elimina a categoría da transexualidade como patoloxía, pero mantén a de disforia, que sería aquel malestar asociado á incongruencia entre o sexo asignado ao nacer e o xénero sentido ou percibido polo individuo. Vale? Por outra banda, tamén hai outro detalle importante, que é que nas definicións do que é a transexualidade, ou neste caso a incongruencia ou a disforia nas novas clasificacións, antes falábase de desexo de intervención cirúrxica ou hormonal para adaptarse ao xénero sentido polo individuo. Neste caso, non se fala xa nin de hormonación, nin de cirurxía necesariamente, senón de desexo de transicionar. Neste sentido, unha persoa que desexa realizar cambios na maneira na que é percibida polos demais, pero non necesariamente estes cambios van pasar por cirurxía nin van pasar por hormonación, entraría tamén dentro da categoría de persoa en proceso de transición, ou persoa transexual, para estas categorías. Vale? Cal é o problema coa despatoloxización? Cal é o problema con considerar que o feito de ser trans é unha patoloxía?
por unha banda, creo que o máis importante é o concepto de estigma. O estigma son todas aquelas atribucións negativas que se dan a unha determinada condición, sexa esta unha enfermidade ou non. Neste caso, os colectivos de activismo trans consideran que o feito de que a transexualidade sexa considerada un trastorno, unha enfermidade, estigmatiza as persoas que teñen esta condición. Isto sería unha razón, digamos, de tipo social. Hai moitas enfermidades que sí que podemos considerar trastornos claramente, que conlevan un certo estigma. Por exemplo, os pacientes oncolóxicos, ata hai pouco, sentían estigma pola súa condición de pacientes oncolóxicos, pero non reivindicaban que os padecementos oncolóxicos, o cancro, non fose considerado unha enfermidade. Entón, por unha banda está o tema social, pero por outra banda está unha concepción que a min me interesa que é, digamos, máis científica. Para que algo sexa considerado unha patoloxía, ten que producir algún tipo de malfunción, digamos. E a transexualidade non a produce. O malestar ou as malfuncións que pode ocasionar a transexualidade aquelas persoas que teñen esta condición non é pola propia condición en sí, senón é por como a sociedade as percibe. Non existe unha maior incidencia de trastornos mentais nas persoas trans, nin existe tampouco un peor axuste social das persoas trans, máis que aquel producido por como son percibidas socialmente. Entón, nese sentido, non só é estigmatizante dicir ou considerar a transexualidade unha enfermidade, senón que ademais é incorrecto dende o punto de vista científico. Por outra banda, o feito de considerarlos un trastorno para min ten outra connotación que é igual de importante ou incluso máis, que é o feito de considerar patolóxicas conductas dependendo do xénero ou do sexo asignado a nacer da persoa que a realiza. É dicir, nas antigas clasificacións, unha das cousas que se consideraba un criterio para diagnosticar transexualidade, entendida esta como un trastorno, era que a persoa amosara de xeito persistente conductas asociadas ao xénero oposto. Entón, neste sentido, pareceme interesante sinalar que esta concepción era patologizar conductas dependendo do xénero de quen adopta esa conducta. Entón, nese sentido, a despatoloxización implica tamén un cambio conceptual máis profundo que simplemente quitar ou non algo dunha lista de trastornos. Implica unha visión do xénero moito máis acaída á realidade, e moito máis como un constructo social e non como algo innato e completamente fora do social, inherente, digamos, ao individuo, que nas antigas clasificacións. Isto pareceme interesante. Pareceme tamén unha achega interesante por parte das asociacións científicas, o feito de que implícitamente están recoñecendo que o xénero é algo completamente da esfera do social e non da esfera do biolóxico. Por outra banda, a transexualidade non estaba recollida tampouco dunha maneira unívoca, senón que había toda unha serie de categorías, de clasificacións diagnósticas asociadas. Nas antigas clasificacións falamos tanto da CIE-10 como do DSM-4, as anteriores ás actuais. Falábase de transexualidade cando había un desexo, como decíamos antes, de hormonación ou de cirurxía para adaptarse ao xénero sentido. Tamén se falaba de trastorno de identidade sexual non transexual cando existía unha discordancia co xénero asignado, pero non un desexo dunha intervención médica para adaptarse ao xénero sentido. E despois existía unha terceira categoría que era o trastorno de identidade sexual non especificado. Neste sentido, o feito de eliminar todas estas categorías e falar simplemente de incongruencia, como fala a OMS agora, aínda que a min o termo incongruencia tamén me rechina un pouco e tamén me parece unha cousa así un pouco pexorativa, creo que de alguna maneira, sin ser perfecto e sin ser tampouco
completamente aceptable, creo, sí que se achega máis a un concepto máis científico e máis actual na psiquiatría e na psicoloxía en xeral, non só no que respecta a este tipo de cuestións, que é o concepto de continuo. As características biolóxicas en xeral desenvolvense na forma de continuo. Non? Hai moi poucas características biolóxicas que sexan completamente dicotómicas. Non? Dicotómicas quero decir que si non, non? O xénero ou o sexo entendido como antigamente sería dicotómico, masculino e femenino. Non? Pero nin o xénero, nin casi ningunha outra característica biolóxica non? É completamente dicotómica. Un exemplo moi claro, por exemplo, sería a altura. Non? A altura é unha característica biolóxica que se distribúe ao longo dun continuo. Non? Podemos situarnos en calquera lugar dun continuo dunha determinada franxa de cifras que poden describir a altura dun individuo. Non? Outro exemplo que podemos ver máis claro, non? Para referirnos a continuo sería, por exemplo, a cor de pel. Non hai individuos brancos ou negros, todos os individuos nos situamos ao longo dun continuo de inmensos, infinitos prácticamente tonalidades de cor de pelo humano. Non? Entón, neste sentido, o xénero poderíamos entendelo tamén, e de feito estas clasificacións se ven non son completamente non dicotómicas aínda, pero si se achegan un pouco máis a esta idea máis actual de como entendemos agora as características biolóxicas do continuo, non? De entender o xénero como unha liña, non? Na que todos os individuos nos situamos nun punto intermedio máis achegado ao feminino, máis achegado ao masculino ou máis neutro, non? Entendido femenino e masculino non como categorías, senón como constructos polos que nos podemos mover, non? Digamos. O continuo, esta idea do continuo, non? Tamén nos dá unha idea de variabilidade e de normalidade. É dicir, as características humanas, as características biolóxicas de todos os seres vivos son inmensamente variables e a normalidade é inmensamente variable. Non existe unha normalidade única, non? E todos os demais estados son patolóxicos, senón ao revés. Non? Habitualmente o que hai é unha multitude de estados dentro da normalidade ou unha multitude de características normais unhas poucas características patolóxicas no sentido de que son nocivas para o individuo, non? Que producen algún tipo de, aí sí, de trastorno de disfunción. Neste sentido, isto que explico agora non é unha opinión, nin tampouco é unha posición subversiva, nin disidente, nin moitísimo menos. Isto é agora mesmo o consenso científico. Creo que isto é importante sinalalo tamén, porque moitas veces parecenos que o que di un determinado profesional ou o que di unha persoa que exerce unha posición de poder biomédico, se queredes dicilo así, é a ciencia, non? En realidade non é así, é dicir, un profesional determinado pode ter unha postura que non se achegue ou que non estea de acordo co consenso científico. Non? Un profesional que agora mesmo sosteña que o trans é unha patoloxía, pois simplemente estáse situando fora do consenso científico actual. Non? Da mesma maneira que un profesional que recomende 2 copas de viño ao día está fora do consenso científico actual. Non? Está desactualizado ou está facendo valer o seu prexuízo ou o seu preconcepto por riba do consenso científico dos profesionais da súa especialidade, da súa rama da medicina. Por outra banda, creo que tamén pode haber un problema agora mesmo co concepto de disforia. Como vos decía, o DSM-5 elimina o concepto trans como enfermidade, pero mantén o concepto de disforia de xénero, non? Entendido como aquel malestar que produce a inadecuación do xénero asignado co xénero percibido polo individuo. Evidentemente, unha persoa trans pode ter ou non disforia, non? Pero nestes momentos o diagnóstico de disforia sigue sendo obligatorio para acceder a determinados tratamentos para facer cambios tamén de tipo administrativo, non? Como, por exemplo, o nome no DNI. Entón, neste sentido, se eu son unha persoa trans non teño disforia, síntome
perfectamente conforme coa miña identidade trans, pero aínda así quero recibir algún tipo de tratamento médico para exercer cambios sobre a miña corporalidade, tería necesariamente que, de alguna maneira, mentir ou que alguén minta por min nun diagnóstico. Non? Neste sentido, creo que é problemático. Non? Creo que nos sitúa as profesionais, ás veces, nunha posición incómoda. Isto por unha banda. Por outra banda, eu pregúntome tamén como profesional ata que punto é necesario o concepto de disforia. Non? É dicir, é necesario ter unha categoría específica para o malestar que produce un estado de transexualidade? En psiquiatría, por exemplo, existe unha categoría diagnóstica que é o trastorno adaptativo. E un trastorno adaptativo é calquera malestar psíquico que produza un problema de calquera tipo na vida do individuo que entendemos que de forma normal vai producir malestar psíquico, pero que neste caso o malestar psíquico pode volverse un problema en sí mesmo. Non? Por poñer un exemplo, un problema laboral pode producir de forma normal ansiedade, pero se esa ansiedade é excesiva e crea un problema por sí mesma, digamos, estaríamos falando dun trastorno adaptativo. Claro, un trastorno adaptativo, incluso o propio nome, no, do concepto, implica que o que me está producindo malestar é algo externo a min. Non é unha característica miña, nin é un trastorno da miña forma de reaccionar, por decirlo de alguma maneira, senón que é algo externo o que me produce ese malestar. Eu pregúntome se moitos casos do que agora estamos diagnosticando como disforia non poderían perfectamente subsumirse dentro deste outro epígrafo de trastorno adaptativo, non? Na medida na que moitas veces é o entorno, non? o que crea este sentimento de disforia. É unha inadecuación non do individuo coa súa propia corporidade, senón desa corporidade con como é percibido polo social, non? Polo outro. Entón, nese sentido, ás veces sí que teño as miñas dúbidas sobre se é realmente necesario como categoría diagnóstica o concepto de disforia. Non? Eu teño algúns pacientes trans que perfectamente podería diagnosticalo simplemente de trastorno adaptativo, non? Porque realmente non hai un malestar co seu eu orgánico, co seu eu máis dentro do punto de vista biolóxico, senón con o seu entorno ou coas relacións sociais que se establecen ou como é tratada esa persoa en virtude das súas características físicas. Por outra banda, aínda que sí que existise este malestar coas características físicas, tamén me pregunto se a disforia é exclusiva das persoas trans, non? Se hai outro tipo de condicións ou outro tipo de características físicas que non poderían ocasionar tamén disforia, non? Se cadra unha persoa podería sentir disforia por outra característica física que non tivera que ver co xénero, non? Nese sentido, parece unha categoría complicada dende o punto de vista diagnóstico. Por outra banda, dende o punto de vista histórico, as compañeras pedironme que fixera unha pequena semblanza histórica de como está o estado da cuestión. Non? É complicado porque nos atopamos moitas veces con unha barreira que é puramente conceptual. Non? Cando falamos de trans, falamos de algo que existe dende aí relativamente pouco como concepto. É dicir, eu teño a íntima convicción de que probablemente dende que existe o ser humano existan persoas transexuais, porque, como vos digo, o xénero é unha característica que se sitúa nun continuo e probablemente habería moitas persoas ao longo da historia que non encaixaban nestas categorías dicotómicas de xénero, non? E como sabedes tamén hai culturas nas que existen máis de 2 xéneros e, polo tanto, as persoas trans probablemente non se conceptualizarán a sí mesmas como trans, senón simplemente como un terceiro, cuarto ou quinto xénero. E ao longo da historia existen exemplos de persoas que podemos pensar que se conceptualizaban a sí mesmas con un xénero diferente do asignado ao nacer, pero non podemos ter a certeza. Ocórrenseme exemplos como o do emperador romano Heliogábalo, como a da faraón exipcia Hatshepsut, que nun momento determinado adoptaron un xénero diferente do asignado.
pero é difícil dicir se isto era por razóns políticas, por razóns de tipo de constructos ideolóxicos vixentes na época, incluso de tipo religioso, ou se realmente é unha vivencia interna de non pertencer ao xénero asignado. Non? Isto é difícil de decir e probablemente se sea imposible, non? Imposible de demostrar. No caso galego, ocorreseme, por exemplo, o caso de Manuel Blanco Roma Santa, que, como sabedes, era unha persoa que, como mínimo, non encaixaba na dicotomía masculino-femenino tal e como entendemos. É un caso pouco reivindicable, non? pola historia criminal que leva asociada, pero sí que é verdade que é unha persoa que probablemente fose trans ou intersexual, aínda que nese momento non estivese así definido ou recoñecido, non? E podemos pensar tamén no caso famoso de Elisa e Marcela, non? Unha delas cambia nun momento determinado de xénero. Non sabemos se por unha cuestión meramente utilitaria de poder presentarse socialmente como home, poder así casar, ou se realmente había tamén algunha vivencia deste tipo. Non? Por iso digo que moitas veces nos topamos cunha barreira puramente conceptual. Non? Se as persoas non poden pensarse a si mesmas nestes termos, non? Ás veces é difícil tamén rastrear históricamente se isto existe. Non? No caso galego, temos que remitirnos de forma prácticamente obligatoria á legislación estatal. Non? Desde ese punto de vista, a despenalización das operacións para a reasignación de xénero, que isto é unha cousa que creo que pouco coñecida, que a mí me pareceu moi heavy cando lín, é do ano 83. Antes diso era ilegal practicar ese tipo de cirurxías ou de hormonacións para reasignar o xénero. Como sabedes, a Lei Galega de Protección dos Dereitos das Persoas LGBTI data de 2014, pero xa antes diso, algunhas comunidades autónomas puxeran en marcha dispositivos para a atención integral de persoas trans, como por exemplo a Comunidade Autónoma Andaluza en 1999, que foron pioneiros, Madrid en 2007, Cataluña en 2008, Euskadi en 2009. Empezaron a ter unidades interdisciplinares con endocrinos, psicólogos, psiquiatras e cirurxianos para atender a este tipo de cuestións. Estamos falando de cifras de alrededor de 1 cada 1000 nacidos o ano de persoas trans. É dicir, son un colectivo que non é moi numeroso, pero que é suficientemente amplo como para que exista unha demanda social deste tipo de unidades. Na Galiza creouse a primeira unidade de atención ás persoas trans en 2017. Como vedes, creo que o que destaca máis do caso galego é que vamos, como casi en todo, moi á cola. Non? Hai comunidades que aínda non teñen sequera unidades de referencia, pero creo que o caso galego, non? É bastante definitorio nese sentido, non? Pola tardanza en considerarse. Con respecto á despatoloxización, outra cuestión interesante é o tema de que é o que implica, non? Eliminar das categorías diagnósticas a transexualidade. Non? Porque moitas veces como que identificamos patoloxía con asistencia sanitaria. Entón, pode haber unha certa dúbida de si o feito de quitar unha categoría diagnóstica, non? Pode facer que o colectivo poida perder determinados dereitos relacionados coa asistencia sanitaria. Non? Aquí eu creo que é conveniente facer unha salvidade tamén, non? Entre sistemas sanitarios que funcionan de xeito público, como os sistemas en xeral europeos, non? Pero sobre todo o sistema sanitario do Estado español, que, como sabedes, é polo momento público e universal, ata que xa non lo toquen no futuro, e sistemas sanitarios como o estadounidense, de onde moitas veces veñen críticas que non son moi aplicables ao noso sistema, aínda que ali si tiña certo sentido, non? Simplemente non son extrapolables. Un dos problemas que teñen, por exemplo, no sistema sanitario estadounidense con este tipo de cuestións, non esquezamos que unha das grandes asociacións é a Asociación de Psiquiatría Americana,
que edita o DSM-5, é que para acceder a determinadas prestacións é necesario ter un código diagnóstico. Entón, neste sentido, eu entendo que determinados profesionais neste ámbito, traballando con este tipo de sistemas, podían estar en contra de eliminar a categoría por unha cuestión de posible perda de dereitos sanitarios para algunhas entidades aseguradoras privadas, ¿no?, que poidan utilizar isto como unha especie de porta traseira para retirar prestacións, ¿no? En calquera caso, creo que ese non é o noso ámbito, ¿no? E que no caso dun sistema sanitario público e universal isto simplemente non aplica, ¿no? No noso sistema sanitario hai moitísimas situacións de saúde que reciben asistencia e cobertura sanitaria, ¿no? Por poñer un exemplo, a cobertura vacinal é unha situación de saúde, as revisións do neno san son unha situación de saúde, todo relacionado co embarazo e o parto son situacións de saúde que están perfectamente cubertas polo sistema sanitario público, ¿no? Entón, porque polo feito de que algo non sexa unha patoloxía, non por iso vai deixar de recibir cobertura sanitaria, ou non ten por qué, ¿no? As cirurxías reparadoras, por exemplo, os tratamentos de fertilidade, todos son situacións que non implican necesariamente unha enfermidade, pero si están perfectamente cubertas polo sistema público de saúde. Por facernos unha idea da proporción dos datos do que estamos falando, porque moitas veces tamén outra das críticas dende posicións de dereita, ¿no?, que se fai ao tema das intervencións de saúde sobre persoas trans, ¿no?, é o gasto sanitario, ¿no? Se non é unha enfermidade, porque ten que proverse dende o punto de vista público procesos de saúde, ¿no? Para que vos fagades unha idea, en Cataluña en 2011 efectuáronse 16 operacións de reasignación de sexo. Como vedes, estamos falando de cifras ínfimas, ¿no? É dicir, non é realmente unha cuestión económica, é unha cuestión puramente ideolóxica. Por último, gustaríame reflexionar tamén sobre que papel xogamos os profesionais sanitarios, ¿no?, en todo isto, tendo en conta que non estamos falando dunha enfermidade, ¿no?, que non estamos falando dun trastorno. Entón, en que posición nos deixa isto aos profesionais sanitarios? Un pouco a idea, o concepto que estamos barallando agora é a idea de acompañamento, ¿no? Aínda que non se trata dunha enfermidade, nin dun trastorno, os profesionais sanitarios podemos exercer ese acompañamento en situacións que, independentemente de que non se trate de patoloxía, poden ser duras para o individuo, ¿no? E poden ser un cambio vital importante e moitas veces requiren intervencións de tipo sanitario, aínda que non se trate de enfermidades. Entón, nese sentido, os profesionais creo que debemos deixar de situarnos como simples diagnosticadores, ¿no?, ou simples garantes dese acceso, ¿no?, aos procesos de transición, ¿no?, que moitas veces nos situábamos como unha especie de funcionario que pon un cuño nun papel para que unha persoa poida acceder a determinada carteira de servizos, e situarnos un pouco máis no papel de acompañante, ¿no?, das persoas con este tipo de cuestións vitais. Creo que ata aquí, máis ou menos media horiña. Non sei se queredes tratar algún outro tema ou se queredes xa pasar á ronda de preguntas. Eu tiña preparado tamén outra parte que tiña que ver tamén co tema relacionado coa nova lei, coas críticas que se están facendo. Non sei se vos apetece que dediquemos a isto 10-15 minutos, que sería ata cuarto máis ou menos, ou se queredes empezar xa a facer algunha pregunta. Bueno, pois, se vos parece ben, dedícolle, 10 minutiños ao tema da nova lei, vale? As críticas que se formulan, ¿no?, moitas veces son dende o punto de vista... Vale, moitas gracias.
feministas transfluentes utilizaban como argumento que no Estado español se permite que as crianzas accederan a hormonas e operacións. Vale, perfecto. Isto era un pouco o que tiña pensado comentarvos. Sí. De repente, non? Sempre pasa o mesmo. É dicir, cando hai un novo dereito, de repente todo o mundo está moi preocupado polos nenos. Non? Da igual cal sexa o novo dereito. É dicir, o matrimonio homosexual, a posibilidade de adopción por parellas do mesmo xénero atopou as mesmas críticas, no? que iba a pasar cos nenos que iban a ser adoptados por parellas do mesmo xénero. Eu creo que a crítica neste caso é exactamente a mesma, é parte da mesma desinformación ou da mesma demagoxia, no? De poñer por diante os intereses dos nenos cando en realidade sempre son os últimos beneficiados de calquera as últimas persoas que importan, non? En calquera decisión política sempre son os menores e agora parece que todos somos os primeiros adalides, non? Da defensa da infancia cando se trata de limitar dereitos. Sí que é verdade que a nova lei contempla a posibilidade de hormonar, de administrar tratamentos hormonais a menores. Salvedades deste tema. En primeiro lugar, moitas veces trátase de menores, pero trátase de persoas que xa teñen 16 anos. Entón, neste caso, para calquera procedimento médico, non só para a hormonación, senón para calquera procedimento médico, unha persoa maior de 16 anos é unha persoa que pode prestar o seu consentimento. Para casi calquera procedimento non é necesario sequera o permiso paterno. Vale? Isto tamén se deu, se vos lembrades, co tema da lei do aborto. A posibilidade de que menores entre 16 e 18 anos puideran abortar sen o permiso paterno. A posibilidade de operación, aínda que non está pechada, eu non sei aínda de ningún caso no que se realizara e probablemente vai a ser moi excepcional que se realice, porque os procesos de transición en xeral son procesos bastante longos. Entón, as persoas tardan bastante en chegar ao punto no que están preparados para unha operación de reasignación de xénero. En calquera caso, o feito de hormonar a unha persoa menor de idade, que xa vos digo que xeralmente son persoas menores de idade, pero capaces de prestar consentimento, de entender o proceso ao que se someten, non? Vai ser algo que sexa probablemente pouco frecuente e, en calquera caso, supervisado por un endocrino. Non? É dicir, habería que ir caso por caso vendo se esa persoa realmente é candidata á hormonación por múltiples cuestións de tipo psicolóxico, pero tamén de tipo médico. E por outra banda, o feito é que xa se está administrando hormonas a menores en moitas outras situacións médicas sin que ninguén poña ningunha pega nin se levan as mans á cabeza. Ocórrenseme dúas, non? As menores que están recibindo contraconcepción hormonal ou os menores que están recibindo, por exemplo, hormona de crecemento para chegar a unha talla mínima por unha cuestión puramente social tamén, non? Porque realmente hai moitos nenos que reciben hormona do crecemento por unha cuestión puramente estética, non porque teñan ningún problema. Sobre todo nenos varóns que se prevé que vayan a chegar a unha talla mínima baixa, que non teñen ningún tipo de patoloxía, pero que se considera socialmente máis desexable que a súa talla final sexa maior. E neste caso parece que ninguén pon pegas a este tipo de hormonacións. En calquera caso, a hormonación sempre estaría supervisada por un profesional sanitario e habería que facer, tanto co menor como coa súa familia, se é menor de 16, un balanceo de pros e contras de iniciar este tipo de tratamentos. Non? Outra cousa da que se fala tamén, como crítica, non? É que ás veces existen individuos que poden arrepentirse da transición e querer detransicionar. As cifras que eu atopei de desexo de detransicionar estaban entre o 0,3 e o 0,6%. É dicir, son cifras moi baixas. En xeral, o axuste psicolóxico e o sofrimento psicolóxico despois da transición é moito menor que antes da transición. Sexa a transición cal sexa.
non estou falando necesariamente de intervencións cirúrxicas, senón simplemente de que a persoa se aproxime todo o posible ao xénero desexado ou sentido ou a apariencia física ou axuste social que desexan acadar. En calquera caso, se unha persoa, unha vez feita a transición, desexa detransicionar, tendo en conta que estas cifras son baixas, eu tampouco vexo cal sería o problema para facer de novo un acompañamento para detransicionar. É dicir, van existir estes casos, na medida na que ocurra, non vexo por que o xénero ten que ser unha cousa estable ao longo de toda a vida do individuo. Non? Pode haber un momento no que unha persoa desexe hormonarse e outro momento da súa vida na que desexe non tomar hormonas, abandonar o tratamento hormonal, e non vexo por que isto vai ser un problema. Non? Podería ser un problema no aspecto cirúrxico, pero van a ser casos super puntuais nas que haxa que acompañar a estas persoas da mellor maneira posible e se é necesario intervir cirúrxicamente máis de unha vez, facelo. Non creo que vai a ser tampouco unha porcentaxe de casos tan amplas como para que isto supoña un problema. Por outra banda, tamén se fala ás veces do tema de se as transicións poden ser utilizadas para exercer violencia por parte de homes que se presentan socialmente como mulleres dentro desta identidade falsa, non? Poidan exercer violencia contra outras mulleres. Isto é un argumento que escoitei moito. Claro, son supostos que me parecen un pouco de laboratorio. É dicir, isto pode pasar? Pois, obviamente pode pasar. É dicir, non é imposible que isto pase, non? Que se utilice unha mala... O sea, unha fraude legal, non? Para non conceder dereitos a un colectivo. Pareceme equivalente a que se proíba o matrimonio porque hai persoas que empregan o matrimonio para conseguir un estatus diferente ou para, por exemplo, lograr a nacionalidade, non? Ou que se proíban os seguros porque hai xente que comete fraude nos seguros, non? Parece nese sentido tamén un argumento semellante das denuncias falsas, non? Hai que retirar a lei de violencia de xénero porque existen denuncias falsas. Pois non, haberá que... O sea, aínda que as denuncias falsas sexan unha porcentaxe mínima, haberá que investigar esas denuncias falsas, non retirar dereitos ás persoas que son protegidas por esta lei. Entón, nese sentido, pareceme argumentos que se desmontan moi facilmente. Por outra banda, estamos falando de porcentaxes pequenísimas da poboación. É dicir, as persoas trans supoñen unha porcentaxe tan pequena da poboación que nos permite ir prácticamente caso por caso. É dicir, non vai haber unha avalancha de persoas que queiran cambiar o seu número de DNI e que colapsen o sistema sanitario para facerse pasar por mulleres e así poder agredir a outras mulleres. Non? Creo que neste sentido confundimos un pouco, o sea, coller un pouco o rábano polas follas. Por outra banda, tamén se fala de problemas de tipo legal, non? De problemas de tipo, ás veces, incluso de tipo estatístico, do tipo de persoas que empreguen a transición para acceder a recursos ou para acceder a cotas de discriminación positiva para mulleres. Ou, por exemplo, o feito de que sexa difícil establecer unha estatística de discriminación ou de políticas de protección cara ás mulleres polo feito de que as persoas trans sexan conceptualizadas como mulleres sendo homes biolóxicamente. A min este tipo de consideracións pareceme que nega a realidade estatística. Non? É dicir, unha realidade na que estas persoas van ser un colectivo pouco numeroso, por unha banda, e que en calquera caso, en todo caso, contalos como o xénero desexado e non como o xénero asignado a nacer, vai redundar en que esas estatísticas sexan aínda máis representativas. É dicir, as mulleres trans sufren máis discriminacións que as mulleres cis e son obxecto de máis violencia que as mulleres cis e sufren máis cifras de paro que as mulleres cis. Entón, a súa inclusión na estatística
se vai desvirtuar de alguma maneira estatística, será para amosar que as mulleres están aínda peor do que están e non o contrario. Por exemplo, unha das cousas que se decía era para estatísticas dentro das empresas, dentro do laboral, non? Sobre discriminación cara as mulleres no ámbito laboral. Non? Estamos falando dun colectivo que ten un 84% de paro. Entón, é evidente que as persoas trans sufren aínda máis discriminación laboral que as persoas cis. Non? Entón, neste sentido, non parece que sean críticas que estean moi baseadas na realidade, non? E si en preconceptos das persoas que as fan ou nunha especie de futuro hipotético de laboratorio no que se dean situacións que non estamos vendo e que non é previsible que esteamos vendo. Bueno, non sei se queredes comentar algo máis. Esas eran un pouco as cuestións que tiña preparadas. Pediron as compañeras que deixara 10-15 minutiños para que se xenerara debate e para que fixerades preguntas. Algunha pregunta? Algunha achega? Ben, pois, se non tedes ninguna pregunta máis, deixámolo aquí. Moitas grazas pola vosa atención. Grazas a Berbellas Visíveis por convidarme a ter este encontro. En calquera caso, sabedes que podedes atoparme en Instagram e en Twitter como Raíña Vermella. Para calquera dúbida, pregunta, cuestionamento, aquí estou para o que necesitedes. Moitísimas grazas.